O PSDG, a PSOE de Ourense reclama a elección directa dos deputados e deputadas provinciais simultaneamente ao do resto de membros das corporacións locais, co fin de corrixir o déficit democrático do actual sistema indirecto. Mediante unha iniciativa que se votará na deputación ou se as socialistas queren fortalecer a representatividade democrática, aumentar a confianza dos cidadáns nestas institucións, garantir maior transparencia e impulsar a redención de contas dos cargos políticos. Que neste país non existe un método de elección directa nin dos deputados, nin posteriormente da presidencia. Somos un caso estrano no ámbito europeo, porque todos os países de Europa para os gobernos intermedios no ámbito local si teñen un procedimento de elección directa. E incluso no noso propio país, tanto no País Vasco como nos Consellos Insulares, e eh, tamén nos cabildos, hai unha elección directa dos representantes destes organismos intermedios do ámbito local.